ciencia emprende soa o voo. Quero indagar, por fin, na asunción da camelia, no designio celeste que lle foi prometido. E na dor cautelar da flor de loto, imploro asumir esa dádiva que a beleza se ofrece. Quixen deter o tempo cunha camelia branca, non sei se acaso existo. Poñereime en contacto cos máis altas instancias, preguntarei os ámbitos dos celestes enigmas e coas xentes máis sabias invertirei as horas esculcando nos libros que tanta gloria acadan. O Aleph, o jardín de los senderos, el jardín de senderos que se bifurcan, las ruinas circulares, la casa de Asterión, la flor de Coleridge, el ruiseñor de Keats, siete noches, la rosa de Paracelso, os evanxeos canónicos, os apócrifos, os salmos de David, a Divina Comedia, todo vai na alma. Este libriño ten 4 partes. A primeira chamase Aleph, porque é evidente que eu sou unha lectora máis ou menos superficial de Borges. Por iso o Aleph para min pareceme algo que podíamos decir máxico, porque gracias a él vemos o mundo inteiro, nos vemos a nós por dentro, vemos o universo, o cosmos, e vemos todo o que queremos ver, que iso é importante. Ese é a